O Concello de Sanxenxo celebrou esta mañá un pleno extraordinario solicitado por 3 partidos da oposición, Ciudadanos, BNG e PSOE. O único punto a tratar era que o Goberno local instase a Xunta de Galicia a que normalizase os centros de saúde garantindo a atención presencial, a que se incrementase o persoal sanitario e se cubrisen as baixas e as vacacións, e a que se realicen probas de detención de COVID-19 de forma gratuita. O personal sanitario, cada médico dos centros de Sanxenxo está atendendo unha media de 65 pacientes por día. Tendo en conta que o seu horario é de 8 da mañán a 3 da tarde, eso son 7 horas. Sabes, sin contar os descansos que evidentemente teñen que facer como toda persona humana, e non poden estar 7 horas constantemente, pero incluso, aínda que estuveran 7 horas constantemente, atender esa media, que é unha media, polo tanto habrá día que incluso atenderán máis, en 7 horas ven sendo máis ou menos 9 personas por hora. Eso ven sendo pouco máis de 5 minutos por paciente de atención telefónica. A oposición acusa a Telmo de mentir cando asegurou que solicitou a Xunta que incrementase o persoal. Segundo indican, nos documentos intercambiados entre Consellería e Concello nunca se fixo ningunha solicitude. E resulta que non consta ningún tipo de petición, solicitude, expediente, exixencia, protesta, reclamación aos Sergas nin a Consellería de Sanidade, absolutamente nada. Os veciños e veciñas de Sanxenxo deben saber que o Goberno municipal non se molestou en absoluto a xestionar nin a solicitar absolutamente nada ante o caos sanitario que estábamos a vivir no noso concello. As voceiras dos partidos da oposición consideran que o Partido Popular está actuando co obxectivo de desmantelar a sanidade pública. ¿Qué piensas que la sanidad pública tiene que ser algo para personas de tercera clase? Para personas sin recursos económicos, porque los que tienen recursos económicos deben de pagarse un seguro privado para dejarla pública para los demás, para los pobrecitos. Telmo Martín respondeu ás 3 voceiras acusándoos de alarmistas e xustificou a xestión da Xunta cos datos do Ministerio de Sanidade. Esta é a realidade, pero a vostedes eso non lles importa. Vostedes seguirán alarmando e dicindo o Partido Popular desmantela a sanidade, a pesar de que isto diga o Ministerio de Sanidade gobernado polo Partido Socialista. Polo tanto, con estes datos significan o contrario de todo o que están dicindo ustedes. A votación final rexeitou a proposta cos 10 votos en contra do Partido Popular fronte aos 7 a favor da oposición, incluído Sal.